As persoas que o desexen dispoñen xa nos locais hostaleiros e comercios da vila dos pregos de sinaturas para poder protestar contra o recorte do profesorado sufrido no centro educativo para o presente curso 21-22, que pasará dunha plantilla de 54 docentes o pasado ano a só 48. Dende a AMPA entenden que esta medida significará aumentar a ratio do alumnado, o que repercutirá negativamente na calidade educativa. Que aumenta a ratio do alumnado de 15 a 18 alumnos e alumnas do curso pasado a aulas con 24 e 27 alumnos, non? Un aumento que indudablemente vai repercutir negativamente na calidade educativa que van a recibir os nosos fillos e fillas. Outra das súas queixas radica en que a reducción do profesorado levará consigo a eliminación de materias na oferta educativa do centro, co que iso supón de empobrecemento e de imposibilidade dunha formación axeitada para os seus fillos. Que moitas materias optativas e moitas materias que se estaban dando desaparecen da oferta educativa e, polo tanto, moitos dos nosos fillos e fillas non van poder escoller os itinerarios que querían e non van poder optar nos ciclos educativos superiores as líneas, aos itinerarios educativos que eles querían. Non, polo tanto, estánse pechando alternativas de futuro para os nosos fillos e fillas. A recollida de sinaturas é unha das primeiras accións de protesta que realizan, que continuará a vindeira semana cunha concentración diante do Concello, pois para eles está en xogo non só o futuro da educación dos seus fillos, senón tamén da propia vila. E a semana que ven vamos a dar unha semana, polo tanto pedimos a xente que vai a con celeridade a asinar estes pregos, e a semana que ven recolleríamos xa os pregos todos cubertos e faríamos unha entrega deles no rexistro do Concello, na ventanilla única, que hai unha ventanilla para que de acceso a todas as administracións, faríamos unha entrega de todos estes pregos xa cubertos con unha concentración tamén diante do Concello, da Casa do Concello da Pobra da Caramiñal, non? Unha concentración a que chamamos non só aos pais e nais de alumnos, sino tamén a toda a cidadanía da Pobra, porque insistimos, este é un problema que nos afecta a todos. Ahora podes ter fillos, podes ter mañá, podes terlos, ou estuveche, podes terlos en calquer momento, pero é, sobre todo, o futuro da nosa xente, o futuro dos veciños e de veciñas da Pobra o que está en xogo, non? Porque é a súa educación, e a educación é o que determina o futuro.